que tal, como andades? Moi boas, saudos, benvides a Recuncho Gamer Podcast, capítulo número 90. Pois estou invertido xa cámara, bueno, non pasa nada, aquí pon a Gleb. Benvidos a Recuncho Gamer Podcast, xa un saúdo a toda a xente que está chegando agora a canle de twitch.tv/recunchogamer e tamén a xente que estades vendo isto en Spotify ou YouTube ou escoitándonos no iVoox e outras plataformas de podcast. Como sempre, benvidos a todos os que estades aquí. Hoxe, xa que é o programa 90 e xa fixemos a atrapallada bueno, as técnicas de guión de que se é programa 80 falamos dos anos 80, pois hoxe, pois anos 90 falamos dos anos 90 no videoxogo. Hoxe daremos un xiriño con respecto ao programa dos 80. Queren ven a dar un xiriño tamén por aquí hoxe. Lara, que tal? Moi boas, Lara. Moi boas, para mí non estás ao revés. Estás para ti mesmo, ao revés. Pero normalmente as letras lense non é un espello. Isto se teño a cámara revirada. Bueno, non sei. Cousas raras. Non sei se está revirado hoxe Joan Amil tamén. Que tal? Moi boas. Eu estou revirado sempre. Sempre bueno. Revirado, nunca inrevirado. Nunca inrevirado. Un saúdo tamén a Antás, que xa estaba chegando por aí polo chat, e tamén a xente de hoxe, que hoxe imos facer programa participativo, así que por suposto animamos a que pasades os martes, porque hoxe vai haber debate, porque imos enfrontar os distintos xogos non, bueno, os xogos tamén van pesar, pero os distintos anos a nivel videoxogueiro, pois cal é o ano que resultou pois máis interesante ou que máis nos apetecería xogar. Pode haber ser enfoques distintos aí nese aspecto. A quen non lleguemos debatir, a xente da Alita Comics, que eso te vas ali e pillas libros. Mira, por exemplo, está pensando un que sei que teñan por ali, non sei se ainda aguanta, pero está un de videoxogos, está ao revés, claro. Videoxogos de 1990 a 2000. Oye, o vexo ben, o vexo tú. Sí, para nós non estás espellado, Pois é rarísimo. Estou xogando un Mirror Mode e uso. Moi ben, bueno, pues, moi ben. Un saúdo. O po bonito balatro todo. En fin, po bonito balatro, todo o que teñen en Alita Comics, xa sabedes esa serie de tendas de banda deseñada, xe serie, outro día familia, que están en Santiago de Compostela, en Rúa Nova de Baixo número 2, e tamén na Coruña, en Avenida Fisterra número 99, en Rúa Panadeiras número 49. Se non vos pilla preto ou está un día que chove non queredes chegarvos, pois tedes alitacomics.com, moita variedade de banda deseñada, de libros sobre videoxogos como este non espellado que acabo de amosar, e tamén merchandising e cousa varia, friquerío vario. Dito cal, vamos, teño aquí sintonía, vamos a retirar esta sintonía. Vamos a ir un momento sintonía rápida de comentarios varios, pero básicamente comentar. Rolling Stone. Dos semanas sen escoitar este temazo, mi madriña. Pois agora podes escoitar o que está en Spotify, está cómodo, Sí, eu escutei moi pouco no coche do Iago. Sí. Pois, bueno, das novidades é un pouco falar dun dos xogos que pode ser xogos do ano que chegou este ano, que é o Split Fiction, se sabes, o novo xogo dos creadores do It Takes Two, e que está recibindo boa colleita de puntuación. De momento, Metacritic está na primeira posición por enredo Monster Hunter e outros máis que tal. E, bueno, eu vi un pouquiño, teño ganas de xogalo. Preguntei a Ángela, tampouco xogou, pero está no Game Pass. Así que estamos pendentes de poder probarlo. A verdade é que iso, pois un xogo cooperativo, pero que este ainda é moito máis variado a nivel de xéneros que van probando, porque se meten snowboard aí en calquer momento, logo é un Metroidvania, logo outro momento, o sea, eu vi papel medio spoiler de unha situación na que un dos personaxes está xogando un xogo de conducción, bueno, nunha moto, pero que está facendo outro personaxe mentres, eu dixen, non pode ser, o sea, que quen o viu que no xogo sabe que isto digo, é maravilla, o sea, é maravilla. Entón, bueno, non sei se vos creo que non probades nin o It Takes Two ou algún dos outros o de sair da cárcel, non lembro como se chama. Pois mira, se non damos sincronización Ángela máis eu, pasamos un día por aquí e
contra a mesma partida. Non te poses en este, pero bueno, mirámoslo, porque este está en Game Pass no resto de plataformas libres. Moi recomendable, non sei se alguén do chat que probou, mira, aquí estou vendo aí, había un contra, o sea, vi un fotograma que era o que eu vi, sí, pero un fotograma moi rápido. Bueno, pois vai esta recomendación hoxe e iso que parece que saiu ben o xogo. Vamos agora ao debate de hoxe, o que nos leva hoxe. Anos 90, veña. Un segundo. Dime. En noticias, non fixamos ningún recucho gamer desde o Pokémon Presents do outro día, do día de Pokémon. Desde que non estaba en portugués o Pokémon, non, dalle. Vale, entón, primeiro, teño que enfadarme moito porque os xogos de Pokémon a partir deste do seguinte que vai sair, do Pokémon Legends ZA, van estar traducidos a unha nova lingua, aparte de todas as que tiña, que é o español latinoamericano. Que todo o meu respeto e o meu cariño e o meu amor pola xente que fala esa variedade do español, pero xa estaba nunha variedade do español e agora está noutra. E na nosa lingua non está nin en portugués do Brasil, nin en portugués de Portugal, nin en portugués de Galiza, nin en portugués de Mozambique, nin de Angola, nin da Cona Bendita. E pareceme fatal. Game Freak, por favor, a seguinte lingua que sexa a nosa. Tanto que tenga variedade. Que sexa portugués do Brasil, que sexa de Portugal, que sexa galego de Galiza. Pero unha delas, unha. E alén diso, dicir que me sorprendeu moito que van sacar un xogo chamado Pokémon Champions, que vai estar totalmente dedicado a batallas Pokémon, tipo Pokémon Stadium daquela época, máis novo, e que se vai poder xogar tamén non só na Switch, senón tamén no móvil. Entón vai ser super guai poder estar por aí e poder botar batallas Pokémon cos teus Pokémon que teñas no Pokémon Home, no móvil, con outra xente. Están convertendo Pokémon nunha cousa interesante, porque así, aparte da competición, van a ter toda no Pokémon Champions, aparte de coleccionar no Pokémon Home, e así os xogos poden dedicarlle máis tempo para puilos máis, mellor, para que teñan mellor historia, que estean mellor polo xeral, porque últimamente levamos unha serie de xogos frouxiños. Sí, o último así, o Arceus, non? Creo así... Sí, o Arceus que está moi ben, mas técnicamente, na parte técnica, deixa que desexar. A pesar de que na parte xogabilidade moi ben, a parte técnica tal. E os outros, pois sempre, hai algunha das patas do xogo sempre queda coxa. Entón, se lle quitan toda a parte de ter que facer un xogo que poda ser competitivo e tal, porque iso xa vai no Pokémon Champions, non teñen que meter todos os Pokémons porque iso xa está no Pokémon Home, poden facer un xogo bo, centrándose en facer un xogo que sexa bo. E xa está, iso é todo o que teño que dicir sobre Pokémon hoxe. Bueno, espérate, que cheguemos ao ano 99. Espérate, ou antes. Pois nada, tedes na xente que está seguindo agora isto no chat, tedes aí unha ligazón para ver un pouco o que vai pasar agora nos próximos minutos, que imos presentar con música que teño primeiro cargado que... Porque que imos facer hoxe? Hoxe imos, ir votando distintos anos, pero imos ilos enfrontando en combates de a dous. Entón, de forma aleatoria aquí, con unha cousa de facer torneos, digamos, pois vamos ir enfrontando os distintos anos e imos irlos comentando, pois así, salteados, segundo nos van saindo nas rondas. Entón, a xente que estades polo chat, pois tamén podedes votar no propio directo, pero tamén podedes facer todo o proceso de votar por aquí. No directo podedes votar botón en Twitch ano por ano, pero se queredes agora ir visualizando un pouquiño, pois tedes aí distintos anos. Se queredes seguilo isto en paralelo tamén, que estedes vendo no YouTube e Spotify, que é máis calma, pois tamén tedes un fío no Twitter e tamén no Blue Sky, @arconchogamer, en stories tamén do Instagram, que manteremos para aí nos destacados. Así que o proceso vai ser o seguinte. Nos imos a ir poniendo aquí os distintos anos destacados e vos podes ir votando no Twitch e ter uns 3 minutos de cada ano e mentras imos ir presentando e defendendo os detalles de cada un. Así que se vos parece... Bueno, primeiro, como vai levar un pouco máis, bueno, deixar 5 minutos, xa podes votar no Twitch. E comezamos co ano enfrontamento entre ano 95 e 93.
Non sei se queredes repasar ou fago un repaso rápido do que temos por aquí. Sí, veña. Veña. Pois no ano 95 temos, si destacados, aí máis, logo paramos máis. Temos o Donkey Kong Country 2 da Super Nintendo, tamén en Super Nintendo Yoshi's Island, o sea, Super Mario World 2, o Chrono Trigger, pero é ano que... Sí. Do Chrono Trigger falou Square Enix de que ia facer algo este ano polo aniversario do Chrono Trigger. Claro, polo 30 aniversario. É posible que saiga un remaster, un remake, un port ou algo. Todos estos xogos están en principio de 30 aniversario este ano. Wipeout, un dos xogos europeos de PlayStation, claro, ano que chegan tamén a Europa, tamén, aínda que hai algúns xogos que igual saen antes no Xapón, aí vamos ter un pouco que facer un pouco de equilibrios para decirnos nos anos, pero neste caso sí que PlayStation e Saturn chegan a Europa neste ano, non no Xapón sería 94. Temos cosas como Wipeout en PlayStation, o primeiro Tekken chega tamén a Europa, temos en recreativa está en Crisis Tekken 2, Sega Rally chega a Saturn, o Panzer Dragoon que estaba tamén xusto fai un día, fixo o aniversario tamén, 30 anos, Command & Conquer no ámbito de PC, tamén temos o Mundo Disco no ámbito de PC, pero tamén chegou a 32 bits, e logo en multiplataforma tamén temos o Rayman, e de Mega Drive destaquei un pouco o Ristar, teríamos alguna cousiña máis. Se saltamos ao ano 93, pois temos aquí pois aínda máis mundo Super Nintendo e Mega Drive sobre todo, con un pouco de PC por aí. Bueno, un pouco de PC, saiu o Doom no ano 93, temos en Mega Drive o Gunstar Heroes ou Shinobi 3 e o Aladdin, por exemplo. O Aladdin tamén nos va para Super Nintendo. Temos o primeiro FIFA, aquí estamos combatindo o primeiro FIFA no Mega Drive. E logo en Super Nintendo, pois, cousas como Star Fox, o Secret of Mana, o non é o Link's, non é o que levo na camiseta, este é o de Game Boy, tamén no terceiro ano que saiu o Link's Awakening, e o Kirby's Adventure de NES, que ha sido como un dos últimos grandes xogos da NES. E en recreativas, por destacar algunhas, temos o Virtua Fighter como primeiro exemplo de xogo loita 3D, e o Cadillacs and Dinosaurs, que isto igual é cousa miña só, pero a min sempre... Pero xa é o ano un 33% mellor, non? 23. Sí, aparte do ano de Parque Xurásico, hai videoxogos de Parque Xurásico por todos lados. Aí sí que estou xa un pouco... Aquí un pouco... Dividido. Bueno, a mí o Cadillacs e Dinosaurios non lembro tanto a recreativa como a serie que botaba na galega, que era Cadillacs e Dinosaurios. Cadillacs e Dinosaurios. Alguna defensa, alguna cousiña que grades vos... Eu, a verdade é que son 2 anos que non hai, o sea, que para min non hai xogos destos que diga ai, que vos recordo, que tal, pero bueno, sí que o 95 ano que salió o PlayStation 1, pode ser? En Europa chegounos en 95, realmente para nós o boom da nova xeración é o 95 ano. Claro, por eso é un ano potente, aterrizar PlayStation 1. Tillón. A ver, a min é que o 93 tenme gañado xa por defecto porque tengo o meu xogo de Zelda favorito, o Link's Awakening, que é o meu, de todos os xogos de Zelda, de todos, o mellor. Tamén é de dicir que tamén o Mega Man X tamén é un xogo que pasei e que gostei moito. O Kirby's Adventure da NES tamén o pasei, e foi o que deu inicio á saga de Kirby, foi o que deu fama a HAL Laboratory. E se non fose por ese xogo non teríamos os Smash Bros. Entón, tamén, para min ten máis peso o 93 que o 95. E Iago, que tes o corazón dividido entre o Panzer Dragoon e o Cadillacs e Dinosaurios, non creo, non? Non, o que pasa é que sí que me pasa o ano 93 é certo que eu se me teño que dar con aí, claro, nesa época era Neno Mega Drive, entón Gunstar Heroes creo que xoguei máis tarde, pero Aladdin sí. FIFA xoguino bastante, sendo pouco FIFA que son agora, pero sigo FIFA primeiro, pois bueno, pois tiña esa cousa. Pero, claro, é que a xuntanza de chegar a Saturn, claro, a Saturn tivena de saída en Europa, e claro, foi aterrar no 3D, xuntaslle tamén recreativa do Sega Rally, que creo que se andaba por aí. E logo ten un dos meus xogos favoritos de plataformas, que é o Ristar de Mega Drive, que tamén como ese último gran
un xogo que de Mega Drive, dos que máis cariño de teño, que se non for, o sea, para min é, medio que digo, sendo eu, é mellor que todos os Sonic de Mega Drive salvo un, o sea, que está a ese nivel. Logo chegaremos ao 92 ou ao 94 para hacer as cousas. Vamos recoller un pouco que di a xente por aquí polo público que se está acabando de votar. Di por aquí Ana Hanabi, moi boas, que xa só porque estamos no 30 aniversario de Chrono Trigger, hoxe, 1995. Eu teño que recoñecer, Sí. teño que recoñecer que nunca xoguei o Chrono Trigger. É como o eterno que teño aí sempre no backlog. Estiven pensando en collelo para Android hai pouco. Cando se unha DS tamén estiven a piques de collelo, non o collín. Pude xogalo en emulador, non o xoguei. Teño que xogalo. Perdón, Ana, eu estou con John, estou no mesmo buraco, sí. Claro, eu tampouco xoguei Chrono Trigger, pois xa vos digo, vos ten en conta que eu son unha persoa que non tivo Nintendos hasta Switch, quero dicir que isto o pozo de Sega foi o que foi. Se vos parece, para resolvelo, vamos a facer unha cousa democrática. Estamos tres hoxe aquí e está o factor público. Entón eu diría que cada un emite un voto e en caso de empate decide o público o voto do público. Se somos tres, como vamos a empatar? Co público. Claro. O público é un. O público si, a decir, claro, se hai empate no público, pois xa vou ver. Entón, informo vos que de momento, o público, joder, aquí hai empate no público. Alguén que desempate aí. Dicimos houbo 50-50, ditas RX que, claro, a nivel, aquí hai tamén a perspectiva de se nos agora a que nos meteríamos máis a xogar o a nivel impacto, porque claro, efectivamente, empecé no 93, Day of Tentacle, estaba Aladdin, estaba Doom, está con voto para o 93, Aladdin por 2, efectivamente, sí. Bueno, por 2 e por máis, o que pasa que o de Game Boy é do ano 95, que é o mismo que o de Mega Drive, pero do ano 95. Isto, mirei, no 95 hai en Game Boy. Claro, no, podo dicilo, en Game Boy no 95 fan todos os xogos de 16-bit pásanos a Game Boy. O Aladdin de Mega Drive pasa a Game Boy. O Donkey Kong Land, chamanlle, porque se Game Boy Land tamén, o sea, había unha serie de ports así con estética Super Nintendo, bueno, de 16-bit, de xogos de 16-bit, levaos aí, pero demais. Entón, se vos parece facemos votos, o público foi empate, se empezou, eu vou votar 95. Eu vou votar 95 tamén. Pois eu quedo só votando 93. Que Lisa Walkening forever. Está xente contigo, pero bueno, tamén empate técnico no público. Se o público votase alguén máis o 93, pois pasaría. Pero bueno, de momento pasa o ano 95. E agora ven ese momento que xa non sei en decidiron facer estas cosas, pero bueno, vamos a ir pasando. Vamos a ir co seguinte ano, o seguinte enfrontamento, que vai ser o ano 97 contra 96. Xa estamos en segundo e terceiro ano da quinta xeración. Neste caso sí que aquí temos unha percepción distinta, porque claro, a Nintendo 64 sae no Xapón no 96, pero nos cheganos en marzo do 97. Entón, repasando xogos rapidamente, logo matizamos algún máis que temos aquí en escaleta, ou seguro que alguén que se acorda algún máis por aí do público. Ano 96, tendo en conta data de saída en Xapón, ou no primeiro lugar onde saiu, Super Mario 64, Tomb Raider, que tela, Resident Evil, Donkey Kong Country 3, como xogo de Super Nintendo, Quake, Parappa the Rapper, Metal Slug en recreativas, o Crash Bandicoot, o Nights into Dreams, por ter algún de Saturn, tamén recreativa de House of the Dead, Duke Nukem 3D, neste caso en PC, creo máis tarde no resto de plataformas, e o Mario Kart 64. Ese nos imos ao ano 97, por lembrar algún dos xogos estrela, temos o GoldenEye de Nintendo 64, co Diddy Kong Racing, un tal Final Fantasy VII, que non falamos nada aquí neste programa, Castlevania Symphony of the Night e Tekken 3 en PlayStation. Temos o The Curse of Monkey Island, que sería a terceira parte, se non estou enganado. Tamén en PC temos o Diablo como representante. Tomb Raider 2, que tamén, se non lembro mal, tamén saiu en PC, senón casi simultaneamente bastante pegado. En PlayStation tamén o Gran Turismo. Xogo de fútbol que, bueno, teña o seu tirón en Nintendo 64, que era a International Superstar Soccer 64.
O Carmageddon, claro, saían xogos de PC e dixen, bueno, o Carmageddon era unha cousa. Metemos aquí, e por meter unha cousa de Saturn, o Sonic R, pero, bueno, non estamos falando de banda sonora, estamos falando de xogos, así que... Can you feel the sunshine? Can you feel vamos a lanzar a pregunta, nada polo chat, pero bueno, non sei se tedes algunha preferencia. A ver, eu teño que dicir que aquí o grande esquecido do ano 97, Iago, xa que falaches do xogo de fútbol da 64, o ISS, faltouche o mellor xogo obxectivamente de fútbol de todos, que é o FIFA 98, que sei un ano 97, cousa que souben hoxe, porque mo contou Iago, porque lle chama 98 e sai no 97, non ten sentido. En plin, fifes. Adiante do seu tempo. O que quero dicir é o mellor xogo de FIFA de todos, simplemente porque ten o mellor comezo de videoxogo FIFA e dos videoxogos en xeral do mundo, que é o Woohoo! When I feel heavy metal, que a min de pequeno encantaba. Tiño un amigo que tiña Play, eu non tiña Play, eu sempre fui Sega barra Nintendo, pedíalle que puxese a intro do xogo varias veces só porque me encantaba esa canción. Cando descubriches que era de Blur e non feito para o xogo? Que a mí tamén pasado de cosas. A mí non me importaba, non? Que foi antes, ovo a galiña, non importa. O importante é facer tortilla. Estamos vendo xogos mentras de ano 97, logo poñerei algúns do 96. Pokémon, como contamos? Estamos contando Pokémon de Game Boy no 96? Claro, a impacto nos, se temos que votarnos, claro, Pokémon, lembremos que aparte este ten un salto gordo, porque non é Nintendo 64 que tarda un ano, en Pokémon sai no 96 efectivamente, pero ata 99 non nos chega a nos. Eu diría que impacto noso tamén intento non meter moitos xogos de deportes, porque se sigo as listas que iba mirando, era todo o NHL e o NBA Live, o sea, estamos intentando un poquinho intentar comprar un marco de por aquí. Pero os xogos de deportes maternos, por exemplo, o GoldenEye, non? No. Por favor, detéñanos. Sí, para poñer. Chegou o ataque de... Tiña que facelo. De isto. Faltanos moitos xogos que comenta por aí do 97 en PC. Tamén temos, como aparte con nos apunta aí TASRX, o Age of Empires, pero tamén o Formula 1 Racing Simulators, o Lombo, Fallout, bueno, Fallout digámoslo aquí en imaxes, Blood, o Quake 2, non sei se o Quake, que temos aquí os dous Quake, un ano contra outro, o Interstate 76 e máis. O sea, que é complicado condensar todos. Está dando aquí a Najavi un dato moi importante en favor do ano 96, que é o ano de debut das Spice Girls. Sí, que non ten que ver, pero sí ten todo que ver. O xogo de Spice World eu creo que é do 97. Que hai un xogo de PlayStation. Vou mirar o dato. Tiago, if you wanna be my lover, tens que votar para o 96. Xa votou a xente. Spice World, vou mirar o dato de que ano é Spice World. É do 98. E aquí están dicindo que o Quake 1 foi o primeiro first person shooter con 3D total e real. Aí comezou a decadencia, entón. Por falar un pouco serio, o ano 96 ten o seu favor o Super Mario 64, que foi o que puxo as bases dos plataformas 3D. Entón, penso que iso é un fito moi importante que non ten o ano 97. Pero o ano 97 ten o Final Fantasy VII, así que fin da miña alegación. Non é máis que decir. Si é certo que Play o 97 está moi ben, pero en cómputo xeral... Estou mirando recreativas, bueno, que recreativas está House of the Dead e Virtua Fighter 3, que Virtua Fighter 3 no ano 96, esa placa Model 3, como tiraba? Demais. Perdón, que me están aquí dicindo que non me metan líos, que de Spice World. Desde cando un problema? Fixen o do Britney Dance Beat. Faces chegar o Spice World un pouco de cabeza, que non sei cale o lío. E logo 96 que ten tamén saga, o sea, está Quake, está Tomb Raider como nacemento. Ben certo que está Tomb Raider 2, que vamos a entrar a ser mellor ou peor, pero como nacemento de franquías, o House of the Dead. Dead or Alive tamén sae ese ano, que pena que despois foi para onde foi, pero bueno.
Resident Evil. O Live foi máis para a parte do Dead que o da Live, non? Bueno, Sí. foi para cousas. E logo chega Super Mario 64, chega Nintendo 64. Bueno, Nintendo 64 podemos metelo no corazón entre os dous, eso sí que é verdade. Recoñezo a potencia do ano 96, a verdad, porque é unha pasada eso de nacementos de sagas, pero non o podo evitar. Esta Final Fantasy VII. Vale, entón, antes de desvelar o voto do público, para non cambiar agora os tramos, ti que votas, John? Vamos ir votando xa por ir adiantando isto. Eu diría, é certo que Final Fantasy VII, Castlevania Symphony of the Night, Star Fox 64, GoldenEye, Sonic R, meu Deus, son argumentos, pero Super Mario 64 e o nacemento no Xapón de Pokémon, para min son dous fitos nos videoxogos que son superados por un ano que veremos máis adiante. Entón eu voto 96. Ti, Lara? 97. 97. En saber o voto do público. Non sai do carril. Igual que o 95 creo que tiña máis claro, eu restes dous creo que llevo valorar un pouco máis o 96 por sagas que nacen aí e cousas que eran. Este era máis difícil, eu creo que era. Eu vou dicir 96, pero se o público vota 97, vai ser o 97. Vou ver resultados, vemos resultados, e gañou 96 por 3 votos a 2. Así que 96 pasa para o seguinte. Así que xa temos seguinte ronda. Xa descubrín como se fai que pasen as cousas. Así que vamos a actualizar aquí os resultados e vemos como queda a clasificación. Pois eso, 95 gañou Joan no 93 e o 97 perdeu contra o 96. Entón, temos un novo bracket que xa nos volvemos ao ano 95 que temos fresco, que agora tócalle enfrentarse ao 99. Que había no 99? Pois, llevamos 95, chegada de PlayStation e Saturn, principalmente. 99, chegada de Dreamcast a Europa. No Xapón levaba un mes antes, así que tamén casi como chegada de Dreamcast. E destacamos xogos como Final Fantasy VIII en PlayStation 1, o Silent Hill, está o Age of Empires 2 e o Unreal Tournament no ámbito de PC, tamén Gran Turismo 2 en PlayStation. Nintendo 64 ten o Super Smash Bros. E aquí temos a John, que chegan os Pokémon a Europa, o vermello e azul, o amarelo sería 2000 xa. Pero, aparte, en Xapón estaba xa chegando a segunda xeración, a de ouro e prata. Soul Calibur, hai que dicir que a recreativa é do ano 98, pero chega a Dreamcast no 99, e para min, isto, bueno, aquí teño un argumento con este xogo, está o Shenmue tamén, e o Crash Team Racing, Crazy Taxi en recreativa e o Tony Hawk. Como novos integrantes. E o Chuchu Rocket por que non está aí? O Chuchu Rocket está na escaleta e podes aportar que hai máis cousas que queres valorar. Non me falta criticar cousas que sí que están na escaleta. Por favor, John. Pero Chuchu Rocket... Tiña que escoller un pouco de todo. Se son eu, xa sabes que acabo poñendo todo de Sega. Xa puxen bastante de Sega, creo. A que non fixe antes o chiste, falaches de Pokémon ouro e prata, como diría miña avoa, ouro do que cagou o mouro e prata do que cagou a gata. Vale, en nada temos enquisa polo Twitch, así que ide poñendo vos argumentos para cada crees. Volvedes polo 95 ou po 99? Como vedes? A ver, o 99 ten o Smash Bros, que vamos ver, o Smash Bros. Foi o comezo dun dos xogos máis impactantes de todos. O sea, é o maior crossover, é como o maior crossover de videoxogos que existe. Está o Pokémon Snap, que personalmente é un xogo que lle teño moitísimo cariño. Pokémon Stadium. Están a chegada dos Pokémon azul e vermello a Galiza, por extensión a Europa, e a segunda xeración, que é das mellores xeracións de Pokémon que existen, no Xapón. Temos todo a favor do 99. Chegou a Dreamcast. O Chuchu Rocket. Que máis queres con Chuchu Rocket?
Sí, o 99 é potente, porque eso, xa que chegaran os Pokémon aquí, pois xa é unha cousa, unha bomba tal. O Donkey Kong de Pokémon de Nintendo 64 tamén foi un xogo moi chulo que saiu ese ano. Foi o nacemento da saga Tony Hawk, que ainda que eu non son fan, recoñezo que son xogos con moito éxito. E tamén do Medal of Honor, que tamén foi unha saga de xogos bélicos que se xogaron un montón. Así que eu tamén pensaría máis por o 99 neste caso. Espera. E falta no 99 tamén, que non comentamos, o mellor xogo de Sonic de 8 bits. O Sonic Pocket Adventure. Sí, que direi que nun sitio de puntuacións saía como dos 10 mellores do ano. Sí, Entendo que en comparación ca propia consola, pero sí, é bo xogo. Tivo un 99 por IGN, sabes? Estamos falando dun xogo que puntou alto. Sí, hai que decir que logo leremos... De verdade, está o Spiro, xa está. Pero é 2. O Spiro 1 está no ano anterior, se non lembro mal. Pero sabemos todos que as segundas partes dos xogos sempre son as mellores. Bueno, pero... Vale. Entón, Dead or Alive 2, que tamén do 99, o arcade, pois entendo que vas por aí, John. Sí. Máis cousas, Chrono Cross, que antes non un saudo para arcade e para Sotomayor inteiro. Está o Chrono Cross tamén, está o Driver, para quen lograra sair do tutorial. Sí, bueno, lo explicamos. Está 99 contra 95. O qué? Que era 99 contra 95, perdón, que me deixei fascinar por 95 ainda así, a ver, máis cousas que hai do 95. Mega Drive está Alien Shoulder e Comic Stone, que tamén dá o mellor de peche. Volve a estar o Panzer Dragón, outra vez. Logo, si é certo que, a ver, que está o Rayman. Realmente temos Rayman contra Rayman 2, neste caso, porque o Rayman 2, que é multi neste caso, saiu en 99, nalgúna consola chegou máis tarde. Hai multis curiosos para seleccionar do 99 tamén, como son o Revolt, que o Revolt nos ciber de Carral deuse moito, o Revolt. Está o Soul River, que creo que era TAS, o que tamén lle pode dar aí un voto, que xa que perdeu o 93, que creo que era o ano que iba el desde o comezo, pois ten por aí. Bueno, hai un dos Worms Armageddon, pero os Worms están un pouco espallados tamén polos distintos anos. Worms Armageddon... Non sei, vos tedes claro o voto? Sí. Eu sí. Pois dade, llevo los dous, porque eu creo que non vou cambiar, porque vai ir todo na mesma liña. John, ti votas? Ano 99. Ano 99 tamén. Ano 99. Eu creo que vou votar 95, pero pola chegada a Saturn. Eu teño unha fascinación máis por ese ano, pero creo que máis persoal. Aquí casi, todo persoal, Sí, no, pero intento ser tal, pero tampouco, que é un que me parecen bons anos os dous, quero decir. Eu creo é porque eu teño maior apego a Saturn que a Dreamcast, vai por aí, non estou mirando o resto do ano, cando debería estar facendo iso. Dime, Ana Janabe, que quedei soísimo, eso é porque, efectivamente, 100% de votos para ano 99. Pois xa está. Para darle un mimiño ao Ristar, eu quedome co Ristar por aquí. Así que pasa o ano 99. Vamos ver que toca agora. Nos tocaría, pois outra vez voltaríamos co ano que pasou antes, que foi o 96, contra o ano 94. Temos aquí ano 96, 94. 96, lembramos, segundo ano de PlayStation, bueno, Ritos Bits, se chegada da Nintendo 64 no Xapón, primeiros xogos. E o 94, pois, eu creo que seguramente un dos mellores anos de 16-bit, bueno, o 93 había cousa de PC. Que temos por aquí? O Doom 2. Super Metroid, no caso Super Nintendo. A recreativa de Tekken. Puxeron así salteados para que non fese cousa, pero agora queda un pouco caótico. En Mega Drive está o Dynamite Heady e tamén o Sonic 3 e o Sonic & Knuckles, que logo se xuntarían. En Super Nintendo, aparte do Super Metroid, teríamos o Final Fantasy VI e o Donkey Kong Country. Ollo o Donkey Kong Country, que ese ano matou a 32X directamente xa, el sona en no Nadal. E o Killer Instinct é o de recreativas, porque creo que es... No, Killer Instinct é o de Super Nintendo, chegou a Super Nintendo, creo. Logo recreativas como Daytona USA, o Tekken, como decíamos. Ámbito... Creo que sai primeiro en 3DO, non estou trabocado, o de Need for Speed, pero bueno, unha saga que logo tamén, pois, a Electronic Arts lle deu moito
moito onde muxir. E logo Puzzle Bobble, que xa sei que tengo votos a Gurdiel directamente. Voto no 94. Así que estes son os xogos do ano 94, o 96 lembremos Super Mario 64 e alguna cousiña máis. Bueno, non sei alguna cousiña máis do 94 que querades destacar por aí. No 94 naceu a miña irmá. Quero destacar. Un biquiño para ela. Gracias polo aporte. Alguna cousiña máis ao que estamos facendo, João? Pero non xoguedes coa miña irmá, Por favor, Lada, di algo sacado de aquí, porque sí, por favor. Quedou embarcado aí, non sei. Era 94 contra 96. 94 contra 96. O Warcraft, no, que é 94? Que eu estou aquí co... Se me miras aí... Vale, xa o vai poner estás, que dixo aí estás. 94, correcto, xa está. Tamén Magic Carpet, o XCOM e o System Shock, no ámbito de PC. De PC. A ver, se quedes empezado... Para mí está difícil porque non teño así unha preferencia... Pero creo que vou quedar con 96, por lo mesmo. Ten cousas moi potentes ese ano. O sea, Super Mario 64... Crash Bandicoot, Resident Evil... Eu sí que creo que a nivel recreativas o 94 é espectacular, eso, Tekken, sí. Virtua Fighter 2, Daytona USA, King of Fighters 94, Killer Instinct, Virtua Cop, o Sega Rally, é certo que nos chegou nos máis tarde, o Puzzle Bobble. Recreativas está moi ben. Logo, está o mellor Donkey Kong de Game Boy, ou sea, o Donkey Kong do 94, que é o que fixeron o tal, é do ano 94. Segueron hai pouco no Line da Switch. E logo, hai que decir que realmente Saturn e PlayStation chegan no Xapón este ano. Quero decir que tamén, ao final son... Bueno, é un pouco como valoremos tamén. Xa impacto. E logo hai outras franquías multiplataforma, non citei, aparte de Need for Speed, pues está Mortal Kombat 2, NBA Jam, Earthworm Jim... Bueno, que son xogos interesantes. E logo, en Super Nintendo, Super Metroid, Donkey Kong Country, Final Fantasy VI... Sumallo Earthbound, que bueno, está ahora moi pedido, pero normalmente igual non era tanto. Este vídeo que acaban de poñer aquí está mal, porque acaban de poñer o Ristar non de carro. Bueno, a esperar que o resto estén ben. Mega Drive, claro, que meu xogo favorito é deste ano. Entón tamén o Alien vs Predator de recreativas tamén é deste ano. É que, porque está o Cadela Candino, sabes, pero está bastante ben. Eu creo que para min é o ano dourado dos 16-bit. Por aí con 92 seguramente, pero é que vexo que hai Mega Drive e Super Nintendo xa só con iso quedaríame, pero aparte recreativas estou ben. En cambio, PlayStation, é certo que eu antes botei o 96 e saben cousas como Tomb Raider e Resident Evil, pero é certo que as segundas partes deses dous creo que están mellor. Te digo algo. A ver, é que... Vale, pasa que, claro, a Pantera Rosa Misión Peligrosa é do 96. Aí sí que vertimos. É que, xa, con eses argumentos... Non sei se tedes claro, o público ainda ten... Eu vou quedar con 96. Eu creo que tamén. Super Mario 64 tira moito. Pois mantedes o 94. Eu vou irme por 94. E acaba de... concluir a cosa. No, pero non é tanto polo Sonic tal, porque eu creo que vai gañar os rosas. Anos. Votaron dúas persoas polo 96, co cal gaño 96 porque do resto votaron unha, só 94. Así que... Por lo que sexa, cosa música do Sonic 3. No, é que, a ver, explico, xa hai un vídeo. Entón o vídeo, a música que poñen eu que vai tocar. Escribo efectivamente que era... Que tal, non dá para cambiar os vídeos. Hoxe estou facendo 5 cousas a vez, por favor. Normalmente fago dúas, que falar e respirar, pero hoxe fago máis. Un poquinho de calmiña. Vamos co seguinte ano, que vos vou deixar presentar un pouco os xogos vos, se queredes. Veña. Máis que nada porque vai actualizando os resultados. Os seguintes anos que temos son o ano 92 e 91. Que xogos temos no 92, por exemplo? Ano 92 temos Sonic 2. O mellor xogo da historia, de todos os tempos, non hai dúbida ninguna. Xa sabemos que ano vai votar John. Alone in the Dark, o primeiro, o Super Mario Kart, Kirby's Dream Land,
temos o Mortal Kombat, o Street Fighter 2, o Sí, Street Fighter Flashback, 2 Champion Edition, o sea, en este caso xa era Super Nintendo. e o Flashback, Street of Rage 2, o Indiana Jones buah, que está pequeniña a foto, o do feito of Atlantis, Atlantis, sí. Virtua Racing, Virtua Racing, o Echo the Dolphin e o Super Mario Land 2. Sí. Son os do 92, non sei se Seguimos quero con dicir 91, yo están os os do dous anos 91. parellos. Digo o 91. Peña. Sí, se dá aí, sí. É que se ve pequeniño todo isto. Temos o Castlevania 4, temos o Sonic 1, o nacemento da franquía de Sonic, que marcou un fito nos videoxogos, temos o Battletoads, temos o Street Fighter 2 O de recreativa. Sí, o primeiro en recreativa. Sí. Temos o Civilization, Sí. temos o Street of Rage 1, no ano 92 temos o 2. Como que o Street Fighter... Sí, no, o matiz, claro, Street Fighter están os dous, por qué? Porque saen recreativas no 91, como ven a punto Sí. atrás, pero en consolas chegan no 92. Que tamén depende de que non viviu máis, se non viviu na recreativa ou en consola. Un pouco... Temos o Lemmings, que é un videoxogo baseado nunha falacia, que os Lemmings non se tiran ao mar cando hai superpoblación, iso é mentira, pero bueno, como xogo está ben. Que non hai ninguna falacia no resto dos xogos. A ver, ourizos azuis son antropomórficos que matan robots? Teño visto así. O Final Fantasy... Estamos con nomenclatura xaponesa ben, por Final. Sí. Para non confundir. Temos o Monkey Island 2, como sempre, segundas partes son as mellores. Temos o The Legend of Zelda Link to the Past, o de Super Nintendo, tamén un xogo que... Ligazón a Rack, iso é. Un saúdo para Gal, da que é un presidente. Dicir que Zelda ou Cela, como diría certa persoa que corrixe vídeos... Non digas, non se pode. Non se pode. Non, dicir que o Zelda Link to the Past é o terceiro Zelda, foi moi importante porque despois do Zelda 2, que foi bastante fiasco, este foi o que consolidou o Zelda como unha franquía de xogos boa. Temos o Quackshot tamén, e o Sunset Riders. Sunset Riders. Sunset Riders, sí. Sunset Riders, recreativa de Konami, de vaqueiros pañum pañum, pium pium e demais. Bueno, primeiras apreciacións de por aquí, por exemplo, di 1991, a pesar do Sonic 2, pero está difícil. Xa chapelou directamente a ti, John. Sí. A ver, que facemos con isto? É certo que o 91 é o nacemento do Sonic, é o nacemento do Street of Rage, pero que o 92 son os mellores xogos desas dúas sagas. O Sonic 2 e o Street of Rage 2. Eu en Mega Drive niso coincido. Aparte, despois, tamén parece moito mellor o salto no Street of Rage 2 que no Sonic. E o Mario Kart, é certo que o Mario Kart de Super Nintendo non é o máis espectacular de todos, pero sí que foi o que deu comezo a unha franquía que é das máis exitosas da historia. Perdón, non unha franquía, un xénero. O xénero, é verdade. Porque se Mario NES levaba tractores, era xogos de tractores, ahora mesmo. O sea, o xénero Sí. é Pues, e se non fose por este xogo, Iago, non habería o Sonic Sega All-Star Racing Transformer. Tamén. Que é un dos teus xogos favoritos. O xogo de Sonic, pero non foi falta que tires cousas. No, veña, máis cousiñas, por exemplo, PC, que non estamos contando. No 91 está Monkey Island 2, está Civilization, pero tamén o Populous 2. E logo empecé en no 92, estaba Long in the Dark, que estaba por aí, que tamén é o primeiro Survival, e que no 92 e que ao final tamén están seguindo xéneros. Temos aí os cards, temos o Survival, o Wolfenstein 3D, que obviamente non tivo o boom que tivo o Doom, pero que está aí como tamén como xerme interesante. E logo hai cosas como Dune, que sei que se destacou no último podcast. E logo o Flashback é curioso, se non ten tanto precio. E en arcade tamén temos o primeiro xogo de Sega en 3D que é Virtua Racing. Está o Mortal Kombat, que xa non... Bueno, realmente cando houve movida co tema do Mortal Kombat foi no 93, co das idades e demais, e todo isto. O Chip Viewers, ese xogo non me soa a min, Non está, xa marchou, non está no resto. Que
É certo que no ano 92 tamén, como ben di aquí a escaleta, saíron dúas franquías moi coñecidas, moi famosas, a de Kirby e a de Wario. O Kirby de Game Boy, que foi o primeiro Kirby, é un xogo que lle teño moitísimo cariño, porque o meu primo o encontrou tirado na rúa, regaloumo, xogueino, e gustoume moito. E o Wario tamén foi o comezo tamén de toda a saga de Wario, entón... E aparte o Baki O'Hare é a primeira recreativa que pasei. Estou pensando agora. que moi bo este, non? O de NES creo que un pouco máis reguleiro, pero este moi bo. Si é certo que eu creo que para min o 92 é o segundo ano con máis xogazos de 16 bit. E logo temos cousas como Kirby ou Wario que son... É certo que no 91 nace Sonic e non somos sospeitosos aquí de sonicófobos. Pero no Sonic 2 nace Tails. No 92, perdón, nace Tails. É o favorito. Non sei se tes algún alegato máis, Lara. Eu é que no 92, claro, están o Kirby e o Wario, que son dos meus queridísimos xogos da Game Boy, e a verdade é que tamén está Indiana Jones e Alone in the Dark, o sea, son cousas de moito peso. Pero, claro, no 91 está o Street Fighter na recreativa. De onde xogaches primeiro? Recreativa. Ah, vale. Eu deixei uns cartiños. En Baiso, que non en Baiso. Sí. Entón, pero creo que me vou quedar con 92, porque sí, porque están os xogos de esos de Game Boy que les teño moitísimo cariño. Pois creo que é voto noso unánime de ano 92. Confirmade se alguén vota de outra cousa. Confirmo que, obviamente, 92. E confirmamos, entón, a ditadura recuncheira porque o público votou 91 por un voto tamén, Houve aí bastante... xusto, 3 votos para o ano 91, 2 para o 92. En este caso, pois imos quedar co ano 92 como gañador. Vamos co seguinte ano. E xa é o último... Bueno, a última vez xa comentaríamos todos os anos con máis detalle, despois xa son todo anos repetidos, así que xa vai ir todo máis rápido, non vos preocupedes. Quédanos, pois, os dos anos restantes, que son o 90 e o 98. Creo que este... Bueno, non vou adiantarme, pero é que... Vamos ver. Ano 90. Todo isto datas de Xapón nos xogos de Super Nintendo. Super Mario World o F0, porque é o ano que sale Super Nintendo no Xapón. A Europa, se non estou agora marcar as datas que me está mirando, chegou no 91. Que, bueno, pode ser unha cousa que tamén podemos volver por aí. Recordome agora. Ahora que matamos xa está. En recreativas temos Final Fight e o Super Punk, por exemplo. Eu por tirar aquí das que máis nos poden chamar. MSX temos o Metal Gear 2 Solid Snake, e tamén en Super Nintendo, pero non dixen antes, o ActRaiser sería un dos xogos de saída no Xapón. Mega Drive, podes a destacar o Castle of Illusion con Mickey Mouse e o Thunder Force 3, pero neste caso o 92, por exemplo, tiño o 4, que tamén bastante mellor por xear. E en PC, pois tirando así un pouco aventuras gráficas, temos o Monkey Island ou o Loom, por exemplo. Temos o nacemento do Railroad Tycoon e o Ultima 6, por exemplo. Bueno, Ultimas tamén xa creo que por aí en algún dos outros anos xa estaba o 7, 8, estas cousas. En canto ano 98, vamos ver aquí a imaxe. Claro, podo poñer isto máis alto, pero este momento que fago aquí a realización máis épica. Aí está. No ano 98, que no ano 98 xa cos 12 estos... espectacular. Sí. Zelda, Ocarina of Time, Nintendo 64. Banjo-Kazooie. Creo que Nintendo 64 tiene máis. Dreamcast xa está no Xapón e por pouquiño chegou Sonic Adventure, que é o único que temos de Dreamcast nesta lista. En PlayStation, que PlayStation temos Resident Evil 2, Metal Gear Solid, Spyro, o Radical Bike que saiu máis tarde en PlayStation. É un ano espectacular en Saturn, é o último ano de Saturn, pero é un ano está aquí o PC Dragon Saga, pero tamén está Barrin Rangers, que acabei metendo aquí, porque é que en fin, se aguantase así todo o tempo Saturn, estaría noutra situación. E logo en recreativas temos o Radical Bikers, que aquí todo moi a tope, e o House of the Dead 2 de recreativas, e en PC, entre outros moitos, estamos pillando 12 agora de momento, logo comentamos máis, o Half-Life, que
que non foi falta comentar moito máis, o StarCraft. O StarCraft que nos cibers de Vigo xogábase moito o StarCraft. Había un rapaz ali, Sí. un minillón, que xogaba moito StarCraft nos cibers de Vigo. Non sei se queredes, tédelo claro este. Sí. Vale. Se vos parece, falamos un pouco do ano 90 no seguinte pelexamos o 98 co que toque, porque creo que está o chat aquí Pareceme palizote, xusto. 98 Sí. É que é unha competición dura, por Instagram, si, aparte que tocou un suaves, cousas de tocar a outro que sí que te hacemos máis. Entón, bueno, se quere dicir alguna cousiña do ano 90, alguna cousa máis que queda É o ano que nació aí. Monkey Island. Pois, é un ano maravilloso por eso. Pero a verdade é que a paliza do 98 é forte. Entón... Sí, a ver, o Super Mario World está moi ben, o F0 tamén comezou unha franquía moi boa. Lanzo un Kiss Express polo chat de un minuto, porque creo que igual con isto apañamos, visto como estades manifestando. O Super Pac tamén está moi ben, tal, pero é que non se sostén o ano 90 con todo o que ven detrás. Eu penso que é máis frouxiño de toda a década. Sí, a ver, que volvemos tamén por un comentario que nos deixaron. Están falando dos anos 90, xa sabemos que as décadas, se contamos de un en un, empezan no 91 e tal, pero estamos contando por anos, por como acaban os anos, por ter unha cousiña. Por ver un xogo así de fondo, bueno... Kickoff. Sí, Kickoff, Test Drive, mira, empezo a ver cousiñas en 3D aquí en algunhas máquinas que van tirando, Bueno, pero sí que é certo que... Está Mega Man 3, que non sei se é o mellor. Ai, este xoga ben, o Motocross. Encantame este xogo! Vas cambiar o botellón. No, que me lembraba do chamado Os Manías. Buah, eu sei que vou xogar esta noite. Ostras. Oxe, non se durme, xente. Carrier Airwing, este xogo... Non era o que tiñan de resonatos combinados, pero parece sí. Non me acordo pensando que era este. Non, máis, sí que hai unha cousa. Claro, aquí estás que StarCraft, precursor dos eSports, pero hai que lembrar que no 90, levando o mesmo o tema... Balloon Kid... Ostras, perdón. Vamos quitar as pantallas. Está que vos teño no bar, tal vez... Sí, dicir que antes sai un xogo chamado Muxa al Este, que aí é a secuela do Pouco al Oeste, non? Me están intentando contar unha cousa. Vamos a intentar contar cousa. StarCraft, precursor dos eSports de aquí Taser Rex, pero hai que dicir que nos anos 90 celebranse os Nintendo World Championships no ámbito de Estados Unidos, que tamén é unha forma tamén de velo como unha forma ainda precursor ou precursor. Pero bueno, vamos ver os resultados da enquisa rapidamente. Efectivamente, pois palizote do 98, ninguén votou o 90. Bueno, pois con cariño vai aquí a nosa despedida. Oi, o Gargoyles cueste do 90 tamén, vale. Bueno, pois tocaríanos agora que ir axustando as plantillas. Creo que teño a de arriba posta, así que mentras vou axustando o resto. Bueno, F0 tamén no 90, o sea que tamén... Sí. Estou vendo agora alguna cousa que me dixe por aquí. Vamos a ver como quedan aquí as marcas. Espérate que non marquei os gañadores. Gañaron 99. Teño que reactualizar, perdón. Xa está, xa sei usar isto. Vamos co seguinte. Non, é que oxe, claro, oxe isto é infraestructura que... Pois temos 2 anos pegados ahora a continuación. Creo que non podo facer o zoom pa dereita, co cal, bueno, pois confiado no que pongo aquí na letra pequena. Temos o ano 95 na primeira semifinal xa, estamos xa con semifinal, quedan uns 4 anos, o 95 contra o 96. Lembremos, ano de chegada de PlayStation e Saturn, a segundo ano PlayStation e Saturn, xa contando algún xogo de Nintendo 64. Rapidamente estamos enfrontando pois os Donkey Kong Country 2, Yoshi's Island, Chrono Trigger, Sega Rally, Wipeout, Panzer Dragoon, Command & Conquer, Tekken 2, Time Crisis, Discworld, Rayman e Ristar contra Super Mario 64, Tomb Raider, Resident Evil, Donkey Kong Country 3, Quake, Parappa the Rapper, Metal Slug, Crash Bandicoot, Knights, House of the Dead, Duke Nukem 3D, Mario Kart 64, entre outros. E nacemento de Pokémon no Xapón. Pokémon Xapón. A ver, algún argumento que teñas por aquí? Tedes xa algunha idea de cal vos pesa máis? Eu creo que me pesa máis o 96. Eu estou de acordo con Lara.
ten aí un nacemento de sagas importantes, está Super Mario 64. Vou lanzar en guisa para que votedes ides ter 3 minutos para que debatamos. Vale, claro, aquí estamos debatindo un pouco a nivel de que pesa máis, franquías ou a tecnoloxía que chegou con elas. Porque, por exemplo, claro, 96 hai que dicir que non é todo bo, porque nese ano sí que é certo que chega Nintendo 64 a Xapón, pero Atari deixa o mundo dos videoxogos e morren directamente a Atari Jaguar, a 3DO, a 32X e o Virtual Boy, que xa non dixemos cando naceu. Igual naceu no 95, xa non lembro que dato. Sí que son consolas que todo o mundo lembra con muitísimo cariño, calquera persoa da rúa coñece perfectamente. Vamos poñer imaxes do 95 que en movimento que non puxéramos aínda, así que puxemos do 96 e de paso poñer banda sonora deles. Ti, John, como ves neste caso? Eu que estou con Lara. O 96 é moi potente. O 95 está ben. Sí que é certo que o Chrono Trigger, o Comic Zone, o Ristar, o Donkey Kong Land, o Rayman... Sí, todo iso está moi ben. Pero Super Mario 64 non podes... Quero dicir, foi un fito na historia dos videoxogos por 64. É demasiado importante como para non votar por eso. Estamos vendo xogos do 95. O Hexen é do 95. Esta frase de eu isto xoguei a demo, que isto pasou moito nesta época con xogos de PC. Eu isto xoguei a demo. O Marvel Super Heroes. 95 ten anos que empezan colaboracións tamén de Capcom con Marvel. Bueno, non sei se é anterior o X-Men Fate of Atlantis, como isto non citábamos antes, e máis. Vamos a citar máis cousiñas do 95 non comentáramos por intentar. O 95 a nivel de evento tamén, porque estamos parando moitos shows, pero tamén consolas que chegan. O E3 nace no 95. E aparte ese E3 famoso de que se presenta Saturn, moi ben, todo isto, chega o de Sony e di 299. Pum, e marcho. Drop the mic, sí. Tiro a Miguel e marchou. O que fixo que Sega se puxese nerviosa e en vez de lanzar a Saturn en setembro cando iba a ser, pois dixo, non, ponla xa, pero non hai, señor, no Corte Inglés ainda non chegaron, lanza xa. De feito, no Corte Inglés de Galicia só había 6, unha delas é a miña, pero isto é un tema que non vamos a falar aquí. O chat está bastante da man do 96 dinos aquí o Warcraft 2, o Beyond the Dark Portal, tamén Ana está contigo, Lara, co tema de 96. Bueno, estou aquí un pouco dándolle un pouco pulo ao 95 porque igual, vindo que se igual pasa o 96, pois igual temos que despedir o 5, o 95. Donkey Kong Country 2 creo que sí que é o que ten a mellor fama. Mundo Disco, bueno, ao final están sendo un pouco aquí os vídeos que estamos mirando. Bueno, pois xa están os votos, se queredes resolvemos. Ti, John, que votas? 96. 96, Tila tamén. 96. Creo que tamén 96, de todas maneiras xa o público me lebrei contraria. 5 votos a favor do 96, un co 95. Pero, bueno, obviamente aquí todos os que chegan aquí a semifinais, pues entendemos que xa é un pouco máis a cariño e non estamos falando en ningún caso de ningún mala. Pois pasa a final o ano 96 e agora teño que facer un momento aquí a máxia de actualizar aquí os datos para pasar pasar o 92, se non lembro mal. Pasaron 92, verdade? Sí, pasaron... Sí. Que eran os sonidos. Que ahora estuve de non facer un momento. 92 e 98. Creo que sí. Pasaron 92 e pasou o 98, este non teño dúbida. O cal temos o 92 contra o 98. Non me fagas isto, Iago. Non me fagas isto. Que no 98 tampouco comentamos, pero tamén saiu o remake do Link's Awakening, o Link's Awakening DX, que é a versión en core do Link's Awakening, que é o meu favorito de Zelda, non o mellor, o meu favorito. Vamos ver aquí o gráfico. É que Sonic... Non me fagas escoller entre Sonic 2 e o que probablemente é o mellor ano da década de 90 de videoxogos. Este é duro,
pero Vou lanzar a enquisa. eu quedaríame con 98 porque está o Zelda, o Ocarina of Time, está o Banjo-Kazooie, está o Mario Party. Saliron continuacións moi guais da PlayStation, de moitos xogos, comezou a saga Baldur's Gate no PC. Hai cousiñas moi guais no 92, pero... A ver, vamos a algún dato que non dixéramos máis. Bueno, en 92 chega o Mega CD a nivel global. Non é o mismo que chegase, por exemplo, a Dreamcast en Xapón. Está o Philips CDI. A ver, teño que tirar por él. A ver, a nivel musicón sí que pode que gaño o 92. Pero bueno. O 98 tengo Dance Revolution. Ai, que... Sí, que aparte o Dance Revolution e o Beatmania, que isto verémoslo próximamente no podcast de Nothing the Show, que logo fago a promo que toca, pero bueno, o Beatmania é o culpable de que tivésemos logo os Guitar Hero e toda esta pesca. É quen, digamos, inventou o sistema de partituras de como coñecemos nos xogos de música, que veñen pezas e quedar os botóns. Bueno, e aparte espera, que me poñen aquí música do Burning Rangers, entón xa aquí xa non son persoa que poda. Bueno, primeiro poñen Spiro para comprar a Lara. Tin, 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 tin. E agora meten aquí o Burning Rangers. Bueno, en fin. É que eu, a ver, no emocional o último ano de Saturn é o meu segundo xogo favorito. E aparte, ca Saturn podía xogar o meu xogo favorito, co Sonic Jam. pero en fin. A voz da razón de sabedoría, de Hanabi. Efectivamente, está Metal Gear Solid, que PlayStation é espectaculoso, pero que temos o xogo máis puntuado en Metacritic, que é o Zelda Ocarina of Time, se non lembro mal, está neste ano. O xogo mellor valorado de Saturn está neste ano. Tampouco había moitos anos en Saturn, en Nintendo 64, pero bueno, cada vez tamén está neste ano, que parece Dragon Saga. Que parece Dragon Saga, o sea, Saturn está no tamén. O sea, Radiant Silver, Grandic Fear, House of the Dead o Port e máis. En arcade tamén non dixemos antes, o arcade é unhas segundas partes no 98. Quero dicir, está o Sega Rally 2, Daytona USA 2, The House of the Dead 2, Time Crisis 2 saiu estritamente no 97, pero finais, e aquí en Europa é no Rosales, aquí no Centro Comercial Rosales, chegou en 98 mínimo. Metal Slug 2, bueno, o Metal Slug era do ano anterior, e o Radical Bikers a mí pésame tamén, como ano do 98, para mí é peso. É un ano moi difícil de batir, a verdade. Creo que vou ver como van os resultados de momento, que non acabou o tempo. Ti, John, te lo claro. Eu, se me permitides, vou escenificar un meme. Vale, precisa a pantalla completa para un meme? Sí, porfa, pon pantalla completa. Sí, bueno. Sí, espera, que se vexa. I failed you! Sí, está. Sí, hai que poñerlo en espello, pero vale. Eu xo co espello estou. Pero estellado. Wario Land 2, estou vendo aquí tamén saliu. Bueno, pois unanimidade, todo o mundo votou de acordo. O 98 tamén no chat. Así que isto deixanos unha final que non é, eu se vos digo, bueno, non podía, sí, podía cadrar polas prediccións. Eu na miña predicción non era esa, pero case. Quédanos un ano 96 contra ano 98. E aquí podemos botar un poquinho máis de tempo, 5 minutos. Vamos a dar aquí a actualizar aquí os gráficos. Ahora poñemos polo chat Saúde. Poñemos a actualización do gráfico. Bueno, non me actualiza aquí de todo ben, espera que facer aquí un apaño. Sí. Estes son os xogos. Se queredes lembrarvos algúns cantos fitos ou primeiras reflexións de con que vos quedades. A ver, eu do 96
quedome, por suposto, como son persona Sony por aquí, pois sí que me quedo con conocemento do Resident Evil, do Crash Bandicoot, do Soul Blade, pero é que tamén está Panzer Dragoon 2, Super Mario RPG, Mario Kart 64. No arcade hai cousas potentes, moi potentes. O ano que nace Pokémon, ainda que se en Xapón, non aquí. Entón sí que ten cousas moi potentes tamén no PC, que están os Quake, os Duke Nukem e tal, pero é que o 98 é moi pesado este ano, entón eu vou ir por o 98 outra vez, teño claro. Pero é duro, Eu que teño que coincidir con Sara máis unha con Sara, se pode, con Lara máis unha vez. Porque o Sonic Adventure é do 98. E o Super Mario 64 é un xogo que marcou un antes e un despois nos videoxogos. Pero o Ocarina of Time tamén, que é no 98. É que quero darlle as ao 96. Ben é certo que eu creo que o meu segundo espada podría ser o 95 ou 94, creo que andan por aí. O 96 non era o que tiña eu. Creo que votei en contra do 96 antes nunha destas, entón vai quedar raro. Hai que dicir que o 96 abre o Sega World fora de Xapón, en Londres. Eu fui no visitar, pero en que ano? No 98. Entón todo encaixa. Todo xa está. Os astros están... No, a ver, empecé, eu si por exemplo empecé aquí que me... Bueno, no, que empecé, está Half-Life no 98, pero que está Grim Fandango. Sí, sí. Non dixemos, está, sí, StarCraft ou Baldur's Gate dixeste antes, sí, sí. Pero, veño, comezas a Thief tamén, o sea, é que é moi potente como por moitas partes diferentes, para Nintendo, para PlayStation, para PC... de tranquis, ahora estamos xando aquí uns debates que tela. Bueno, podes votar ainda no Twitch, tedes creo que 2 minutiños e pico. Que, a ver, vamos a intentar aquí reflexionar. Non hai. Temos unha balanza aquí, o resume de tal. Mario 64, Mario Kart 64, Quake, Bandicoot, Tomb Raider, Metal Slug, Duke Nukem. Isto é a súa alineación. E demais, sabes, vou ser aquí malo eu son Team Banjo-Kazooie. Sei que isto é un pouco sacrilegio, pero eu, para min o mellor plataformas 3D desta década é o Banjo-Kazooie. Non, o Sonic Adventure é outra cosa rara. Pero está na Jarami aquí que bueno, no chat pode que teñamos aquí un 96. Bueno, o de Cuba, non? Un 96. Eu é que para min... E aparte, escolleron nun vídeo de señores estranxeiros, pillaron a do Radical Bike. O vídeo que estou aquí está todo en contra. Eu xa digo que hai xogos os que teño moitísimo amor no corazón no 98. Pois eso, está o Zelda, está o Baldur's Gate. Para min, ese ano. Eu creo que... Vamos a poñer aquí o gráfico. No 98 StarCraft Mecarina e tal. Eu creo que igual ao 96 ten igual un maior mérito no tema de novas sagas, porque ao final temos Tomb Raider, temos Resident Evil, temos o inicio do Mario en 3D, o Quake, o Crash Bandicoot, o Mario Kart 64, que ao final sí que é certo que a xogabilidade bebe case máis aí do 64 co de Super Nintendo, pero é unha cousa rara. Eu creo que hai máis fases iniciadoras, pero eu creo, se me dis a día de hoxe, non sei, destos 12, por exemplo, tes estes 12 xogos para xogar, leválos para unha illa, con cal este pos? Quitado Burning Rangers, que non o coñecedes, ou xa está, pero bueno, de que cada 98. A cal queres votar, Tas, que se non che deu tempo a votar, contabilizamos. Vou ver aquí que este a contabilización. É que... Bueno. Son unha comparación moi dura esta, pero... 98. Sí.
98. Ti, Lara, 98. 98. Pois 98. Habería empate no público co voto de TAS, se vota StarCraft. Podemos resolver que o gañador, neste caso a mellor mellor ano dos 90 ao 99, pois é o ano 98, así que parabéns ano 98, que non está segundamente beta agora no directo. Pois sí que é certo que comentaba a xente, agora direi vos iso, que das mensaxes que nos chegaron por Instagram pois case todo o mundo dixo 98. Estou buscando alguén que dixera que non. 98, quedo no Sonic Adventure, Soul Calibur, Dynamite Cop, Viva Dreamcast, aínda que esta persoa dixo, diría 94 só polo Daytona. Menos mal que me sei a canción. Mira, pero Xerxes, por exemplo, votaba o outro finalista, que era o ano 96, que decía, por exemplo, o Super Mario 64, Civilization 2, entendo, Resident Evil, Diablo, que eran anos potentes. Farun, Lorena Amigo, Marco Sack, di 98, di Marco Sack, non pode ser outro que non sei 98, JPV tamén o 98. Por Blue Sky, por non dicir de memoria, un pouco que me corrixe, dixía 91, tasa de X, pensei que era 93 polo Doom, pero bueno, sí, 98, o que opina a xente en xeral, é certo, 98 vas a requerir o teu premio, pero sí que hai un certo consenso con isto, pero é certo que ao final, e que aparte, sí, que estou viendo aquí outra vez os xogos, é que bueno, pues moi potente todo. E que creo que non hai ninguén que tivese xogos, o sea, naquela época, que tivese un Saturn é o mellor daquela época. Que tivese Nintendo 64, joder, o Zelda Ocarina of Time, o Banjo. E que todas as consolas están, sistemas están super ben cubertos. E que é un ano que dis, non hai ninguén descontento por ningún dos ámbitos. Así que nada, eso, 91 era o que votaba a TAS. Se vos parece, facemos un xogo rápido estes de TikToks, que tal? Veña. Ten pa vos. Te vou ver se o cargo, que todo isto aquí hoxe vai un pouco improvisado e teño que cambiar os atributos. Neste caso... Perdón, que estou vendo a John facendo emplazamento publicitario. Sí. Xora como Sonic 2, o que non podeche defender como non hai ningún Sonic no 98. Ah, sí, o Sonic Adventure. Vale, estou aquí facendo aquí así... que vai a ver... Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19. Vale, entre 19 xogos vamos a xogar. Sí, porque senón vamos a moito. Hai que dicir, 19 xogos con maior puntuación, segundo a Moby Games, que digamos un registro de bases de datos de puntuación de xogo, como xogos máis puntuados da década, o que miramos outros, do ano 90 ao 99. Xogos mellores puntuados que estén no top 19. Digo top 19 porque temos puntuacións que van de 8,8 ou 8,6. Así en repetidos. Vale. Creo que seguramente citamos todos hoxe, O sea, un rato aquí. Oye, empezo Final Fantasy VII. Final Fantasy VII non está. ¿En serio? Moi ben, perfecto. Vai ser interesante isto. Non. Non me dá para ver onde está. Bueno, Moby Games, que teño que ver o sistema de puntuación guai, pero bueno, estamos en Moby Games hoxe. Por unha Metacritic, pero non sabemos de memoria, que sabemos que é o Zelda Ocarina of Time. Non digo que está aquí ou non, non sei. Vale, pois eu digo Zelda Ocarina of Time. Zelda Ocarina of Time, correcto, un 8,7. E un 2... 4 cae con 8,7. Hai dous que teñen máis puntuación. Eu vou dicir o Half-Life. Half-Life ten outro 8,7. Bien. Parece que está xusto de baixo. Super Mario 64. Super Mario 64 está con 8,6. Trae 2 de peche, está Super Mario 64. Vale, van 3. Mortal Kombat? Mortal Kombat xa nin miro, debe estar máis baixo.
Direi que por unha décima non está Sonic Pocket Adventure antes de que o diga. Tedes aí o chat que igual vos pode axudar. Sonic 2? Non hai Sonic 2. De feito, direivos que non hai ningún xogo anterior ao 93. Como a pista, todo así mirando rápido. Bueno, pois eu vou coller aí detrás e vou dicir StarCraft. O StarCraft, vamos meter aquí o StarCraft Anthology, meteron aquí, que meteron no 99, pero entendo que con recopilatorio con expansións ou algo así. Estou inventando un pouco, que me corrixa Tase, estou inventando. Bueno, StarCraft Anthology aparece aquí. Efectivamente, sí. Sonic 3 and Knuckles? Sonic 3 and Knuckles non aparece, aparte son dos xogos distintos para esta cousa, imagino, pero non hai Sonics na lista. Non hai Sonics. Cantos levamos a todo isto? Levades 4, creo. O Half-Life, Legend of Zelda, Mario 64 e o StarCraft. Vale, pois eu sigo con TAS e vou dicir o Warcraft 2. Warcraft 2 non está. Non está. GoldenEye? GoldenEye, espérate que viña, que fai pouco. Se esquiva as palabras que son. Non está GoldenEye. No. No? Aites. Sí, que... Vale. A ver, tiro vos pistas. Quedan vos uns cantos de Super Nintendo, por exemplo, en que non son non anteriores ao ano 93. A ver, vou ir para a chuleta. Decide, non tocachedes nada a PlayStation, por exemplo. O Crash Bandicoot. O Crash Bandicoot, hai algo de Crash Bandicoot, pero non o Crash Bandicoot. Non o un, vamos. Non o un. Chrono Trigger? Chrono Trigger, creo que non está. Pero que verdade Chrono Trigger por pouquiño, por unha décima non entra. Pero estaba case. Link's Awakening. Link's Awakening, creo que non. Non está Link's Awakening, está o xogo costando, sí, igual. Que conste non me parece un nome raro, salvo un que hai por aí. Super Metroid? Super Metroid está arribísima de todo, 8,8. Van 5, creo. Pokémon. Pokémon, non hai Pokémon. Non hai Pokémon. Pinches menos sangro. Pilles ten un sangre, sí. Faltamos xogos do 98, xa que gañou, hai que meter algo máis. Bueno, está metes Ocarina of Time. Perdón, espera, Link's Awakening está, o Deluxe, perdón. Link's Awakening está o Deluxe, sí. No. O Deluxe es Walker. Perdón, van 6, creo. A ver, máis pistas. O Resident Evil 2? Resident Evil 2 está dentrísimo, sí. O Tomb Raider 3. Tomb Raider, non hai Tomb Raider. No estaba Age of Empires, que din por aquí o 2. Soul Calibur? Soul Calibur por nada, por unha décima. Non está. A ver. Tony Hawk. Tony Hawk non está. Non está. Yoshi's Island? Yoshi's Island. Vale, minto. Hai un de antes do 93 que acabo de ver ahora. Poder relacionarlo con Yoshi's Island, se queréis. Vale, o Super Mario World. Super Mario World está. Faltarían dous. A ver. Xogos de PC, ano 98, por exemplo. Xogos de Saturn, ano 98, hai un de Saturn aí que se colou. Pero non é a miña droga. House of the Dead. É un raro. Non, é un dos raros, son dos raros. Pero bueno. Tamén vos que a pista hai un Crash. Crash Bandicoot 2? Non. O 3, entón. Non.
O Crash Team Racing. Sí. Ostras. Sí. É o Green Fandango, vou dicir. É o Green Fandango, dilo ben. Está ben como xogo de PC. Certo que xa dixe de Half-Life. Acabo de pechar lista do que non se dixo. Meten aquí o Super Mario All Stars, entón tamén un pouco máis, que é un recopilatorio remake tal. Bueno, está aí metido. Está o Ogre Battle 64. Xa dixete de Resident Evil 2. Estaba Yoshi's Island, perdón, que vos lo di un pouco mal. Estaba Yoshi's Island, efectivamente non sei ler. Todo correctísimo. O Thief, que tamén está. O Thief, se sos empresa, tenéis tal. Tekken 3, está o Radiant Silvergun, que era o que estaba de Saturn así que se colaba, e o International Superstar Soccer 64. Vou ver onde está o Pantera Rosa en Misión Peligrosa. É que estaba pensando, non creo que se xa pesada, Ana, pero ahora necesito máis información. Sí. Como era en inglés? Porque aquí o Pantera Rosa non é Ghost to Hollywood, non? Hocus Pink non é. O Passport to Peril, aquí está. Passport to Peril ten un 7,3. Non entraba. Non entraba, pero bueno, o 7,3 está ben. Que eu tamén dese podo dicir, xoguei a demo. Pois nada, ata aquí o directo de hoxe. Graciñas a xente que participaches. Non sei se foi un pouco toleme aquí de realización, espero que máis ou menos asumible. Tamén gracias a Sega por publicar en Spotify xa as sintonías que temos do programa, así xa non teño que andar buscando en raros. Así que imos poñer música de despedimento. Bueno, pois aí, ti máis temos que falar, pois sí, temos a Ana Hanna e máis unha conversación pendente aí. Pois mira, en Carballo aproveito para decir que hai unha conferencia para devs, bueno, xente xa que interesa o mundo do videoxogo, que son Atlantic Conference, se chama, que creo que vai andar Ana Hanna por ali, non sei se en presencial ou en telemático, pero por aí andará de alguna forma na Hanna moita outra xente. Comentaremos nos vindeiras semanas, que ainda hai tempo. Tamén vai haber outro festival que é o Videoxoga Fest, unha semana antes, así que nada, pendentes en @recunchogamer, que comentaremos algo máis estas semanas cando se acheguen as datas. Antes de despedirvos, pois nada, recordarvos que Recuncho Gamer Podcast chega ca axuda de Alita Comics, que sabedes que é a familia de tendas de banda deseñada que chega a cada rincón que chega a internet con alitacomics.com e logo, se vos achegades vos, que fedelo moi fácil na Coruña en Rúa Panadeiras número 49, Avenida Fisterra número 99 ou en Santiago, en Rúa Nova de Baixo número 2. Fai promo da fin de xogo. Fin de xogo. Sí, un segundiño. Antes que non nos perdonan aquí por nos van a mandar unha das persoas, Carlos Ter, que estivo outro día no directo dos xogos de estrategia, pois que nos vai andar aí un nuclear tal. E nada, dicimos que tamén en Alita pois tedes libros como este que non está espellado, pois que tamén vale, que diste non abrín para todo isto. O sea, nin que teña etiqueta, en fin, bueno. Os libros tamén para telos, pero hai que lelos tamén. O complemento para podcast. Efectivamente, mañá como cada mércoles, sabedes que tedes en a Galega Audio un novo capítulo do podcast narrativo, o True Crime de Recuncho Gamer, na fin de show. Neste caso, non está hoxe connosco, pero porque está preparando o programa de mañá, que é a Ángela Tiana, xunto a servidor, pois imos a falar de xogos que plataformas que aparte tocan o tema saúde mental, como son o Gris e o Celeste. Así que mañá, desde a primeira hora da mañá, pois tedes un novo na fin de xogo en @recunchogamer, porque lo recordamos, poñemos os links, por se vos é máis fácil acceder por aí. Graciñas, Lara, agradecemos por prestar, porque ás veces conto vos cousas polo chat que non se entende moi ben como vamos facer os directos, os programas, agradezo que non marchedes correndo, como fixo Ángel. Presentámonos aquí, xuta. Graciñas a toda a xente tamén que os apuntaches aquí a debatir, sobre todo a Ana Habitas, JPV, bueno, xente que dixo comentario por aí, e iso, que a xente do que non estás vendo en diferido, pois tamén deixad nos comentarios se estades de acordo con Cuarno 98, se tienes algún favorito, que sempre vos lemos e respondemos gostosamente.
Dito cal, pois nada, ata o próximo martes. Mentras tanto, pois directo o luns seguiremos pelexando aí co Hollow Knight. A ver se pasamos algún boss. Maldito Zonte, que cando Zonte, como te pille Zonte. Nada máis. Ata a próxima. Chao, chao. Camiña.